A participación nas eleccións municipais ás 14 horas era do 36,7%, un 1,6% máis que nos comicios de 2019. En Galicia a participación situábase no 35,57%, un 1,37% máis que nos pasados comicios municipais. Nos municipios de Melilla, Moacar e Albudeite, que fora un centro da actualidade electoral polos casos de compra de votos, a participación descendeu. Fotografiaron a varias monxas dunha residencia de Lugo introducindo papeletas nos petos dos anciáns mentres os levaban a votar. Esta non é a primeira vez que pasa. En 2012 o PP levou nas ante a Fiscalía por feitos similares, sen que houbera consecuencias. Pode facer o seguimento das eleccións na nosa páxina web e no especial que se realizará cos resultados das eleccións nas 7 principais cidades galegas: Lalín, A Estrada, Ceuta, Melilla e As 12. Comunidades nas que se celebran eleccións autonómicas.